Esperamos en 3/4 de campo con mucha calma porque soy un equipo que juega bien atrás, entonces mejor esperarlo que presionarle arriba, si no nos íbamos a mover mucho el balón muy bien. Sí, al principio tras el gol rápido fue ocasiones para los dos equipos más o menos igualada, simplemente que llegó un punto en el que metimos la nuestra en la segunda parte, en el 1-1 y se cerró el partido con el 1-2. Sobre todo a primeira parte, hasta que nos meteron o gol, parecía que teníamos bastante controlado a situación, sabíamos un pouco cal eran os seus puntos fuertes, pero, bueno, unha acción ofensiva deles que non estuvemos o suficientemente rápidos para facer a cobertura, pois acadan o primeiro gol, a partir de aí intentamos levar máis a manixa do xogo, bueno, tuvemos bastantes chegadas, bastantes ocasións, ou polo menos certo perigo hacia a portería deles. Na primeira parte, e a parte acabamos con un tiro ao poste, despois un tiro longueiro de Brais, que de acadar ese ansiado 1-1 antes de que acabara o descanso, pois cambiaría un pouco o partido, pero bueno, de todas formas, na segunda parte modificamos un par de cousiñas e supemos contelos millor, e tuvemos bastantes máis chegadas, que é o que ao final me satisface un pouco do balance defensivo-ofensivo, de crear ao mellor 10 ou 12 ocasións de gol e que eles, pois, con dúas tuveran unha porcentaxe moi alta de acerto, porque, bueno, cando se prevían máis o 2-1 a noso favor, foi no momento en que eles acadaron o seu segundo gol, nunha xoada por banda que parecía que non tiña perigo, cometemos un pequeno erro de marca ou de exceso de confianza, entonces eso, aparte de minar o resultado, minounos tamén un poquinho psicológicamente, tardamos, creo que, demasiados minutos en volver a coller a senda do partido, e aínda así tuvemos chegadas e ocasións para por menos empatar o partido, pero bueno, non é o resultado deseado para empezar unha viaxe, pero hai que asumilo como tal e a partir de aí seguir traballando. Vai.